Dende esta fin de semana, os socorristas de Porto do Son prestarán servizo nas praias de Rioxeira, As Furnas e Queiruga. En total serán 19 profesionais contratados con cargo a unha achega da Consellería de Economía, que ascende a 57.000 euros. Precisamente as comarcas de Muros, Noia e do Barbanza son as bisbarras da provincia que máis fondos recibiron para a contratación dos profesionais que garantirán a seguridade nos areais durante todo o verán. E sobre todo, pois, destos 194, pois unha parte importante se destinan a comarca do Barbanza e de Noia, en donde se van a financiar un total de 78 con un investimento de 250.000 euros. Por lo tanto, pois é unha das comarcas da provincia que maior impulso se lles dá a través deste programa, que a financiación dos socorristas e efectivamente, pois, como ben decía o alcalde, sirven sobre todo pois para dar unha maior seguridade tamén nas playas, en playas que teñen pois maior necesidade, non, de contar con este servicio. A necesidade de reforzar o servizo en praias como esta, máis perigosas, foi a principal razón pola que o Concello de Porto do Son renunciou a solicitar as bandeiras azuis. A obtención destes distintivos obrigaría a destinar máis recursos a praias onde non son tan necesarios. Empezan aquí en Rioxeira, en Furnas, en Queiruga. Vamos a empezar sempre da zona sur hacia a zona norte, porque consideramos que estas playas son as máis peligrosas. Están aquí en Rioxeira, como dixen antes, en Furnas, en Queiruga, e a ver se nos dá tamén para meter en algún espiñerido, e despois levarémonos de cara ás playas do interior. Pero bueno, como corren menos peligro esas, pois empezamos por aquí. Unha decisión de que tomamos nós aquí en Porto do Son de non pedir as bandeiras azules era porque nos condicionaba moitísimo o reparto de socorristas. Por que? Porque nos tiraban moito dos socorristas que estaban obligados a ter todo o tempo nas playas, e claro, nós as bandeiras azules sempre levábamos pois a Rioxeira, pois a Cabeiro, a Rioxeira, a Guiera, a Cabeiro. Entonces, para estas playas pois casi non nos quedaban socorristas. En total, a Xunta destinará preto de 600.000 euros á contratación do servizo de socorrismo en toda a provincia da Coruña.